As pensións non se tocan, emprego, salarios e servizos públicos. O goberno español apura unha nova reforma das pensións que supón un novo ataque aos nosos dereitos. Tal e como coas reformas previas, o obxectivo non é outro que o de recortar as pensións. A intención é ampliar o período de cálculo dos 25 aos 30 anos. Isto suporía o recorte de entre o 6 e 8% segundo as previsións do propio Banco de España. Canto máis se amplíe este cómputo, menor é a pensión, pois os salarios adoitan ser maiores no tramo final que no inicial. Ademais, sería unha reforma que consolide os recortes previos. A reforma de 2011, que aumentou de 65 a 67 anos a idade de xubilación e o cómputo de 15 a 25 anos, xa supuxo unha caída de entre o 15 e o 20%. Na reforma de 2021, desligouse a revalorización das pensións do IPC real interanual acumulado, creando un IPC medio que non garante o poder adquisitivo. Quen será o beneficiado? Non somos a clase traballadora, senón o grande capital, interesado en dirixir o aforro aos fondos privados ou mixtos de pensións. A Unión Europea é unha peza esencial para esta xenda neoliberal, condicionando fondos europeos á aplicación de recortes antisociais. O obxectivo non é outro que converter progresivamente as pensións públicas nunha prestación asistencial. Que outras consecuencias trae? A ampliación da idade e os atrancos á xubilación supoñen novas barreiras á xeración de emprego, xa que retrasan a entrada de novas persoas e dificultan que as desempregadas atopen traballo. Ademais, prolongan a vida laboral en actividades penosas ou de grande esforzo físico. Como pretenden aplicar esta reforma? O goberno de PSOE e Unidas Podemos, previo á reforma legislativa, ampáranse na coartada do diálogo social entre a patronal, Comisións Obreiras e UGT, nun proceso escurantista e de costas á clase traballadora para cometer esta nova agresión. Alén diso, previo a cada reforma, axitan o medo á creba do sistema. Porén, é certo que o sistema público de pensións está en perigo? Moi ao contrario do que se nos di, as ameazas ao sistema público de pensións veñen dos mesmos que aplican as receitas neoliberais. Os ingresos á Seguridade Social diminúen cos baixos salarios e a precariedade, fomentados coas diferentes reformas laborais. Por se fora pouco, o Fondo de Reserva das Pensións foi esquilmado para fins diferentes para os que naceu. Todo isto ligado a unha tributación inxusta e desigual en favor dos máis ricos. Tamén existen outros datos significativos que nos deben alarmar. As persoas maiores de 65 anos acadan de media 29,6 anos cotizados, moi lonxe dos 37 anos e 6 meses necesarios para acceder ao 100% da base reguladora para a pensión. A pensión media en Galiza é a segunda máis baixa do Estado. As pensións medias das mulleres galegas son un 34,5% inferiores ás dos homes. Son as mulleres as que sufrirán máis a nova reforma, pois as súas carreiras de cotización adoitan ser inferiores ás dos homes. Ante esta nova agresión, que podemos facer? É preciso e urxente impedirmos este novo ataque á Seguridade Social, conquista histórica da clase traballadora. Por iso, é fundamental informarnos e espallar os materiais desta campaña e desenmascarar as intencións do goberno. Tamén movilizármonos coa CIGA para contestar a reforma. Como onte, como sempre, as pensións non se tocan,